Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e ácios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino é un produto sin Máis información na nosa web. Os atopámonos con obras na Praza de Santa Ana. Os traballos corresponden a tarefas de mantemento da calzada, que se estenden tamén a un pequeno tramo da Rúa Ramón y Cajal. Era visible o deterioro e o levantamento do firme en algúns puntos o que facía urxente esta intervención, que tal e como confirman, dende o Concello está financiada cunha chega de 8.000 euros por parte da Deputación Provincial de Lugo. O tratarse de labores de mantemento prevese unha actuación rápida e sinxela, que apenas causará algunhas molestias no tráfico rodado no centro da vila en determinados momentos.